O Partido Popular de Pontevedra volve desmarcarse do boicot ao pregón das festas da Peregrina e dos actos violentos que protagonizaron o sábado un grupo de traballadores de Ence. Condeno todo tipo de violencia, pasada, presente ou futura, y de eso no debe quedar ningún tipo de duda. Y me parece que en los últimos 4 meses he condenado muchas más veces la violencia que Lores en 22 años. Y creo que nadie que quiera ser alcalde de Pontevedra puede estar del lado de los violentos y yo, desde luego, quiero ser alcalde de mi ciudad. Insiste en condenar a violencia e tamén insiste ao sinalar o alcalde de Pontevedra como responsable da situación que viven os traballadores da pasteira. Rafa Domínguez reclamou a Fernández Lores que lles busque alternativas laborais e demandoulle que se reúna con eles. Él tuvo la capacidad y el ingenio para hacer que 500 familias se vayan a la calle. Pues ahora le pido que tenga la misma capacidad y el mismo ingenio para buscar una alternativa y puestos de trabajo en nuestra ciudad a esas 500 familias. Le pedimos a Lores que, como primer paso, se reúna con los trabajadores de ENCE, que les escuche, que se ponga en sus zapatos y que, tras hablar con ellos, busque puntos en común con estas 500 familias que por su culpa se pueden arruinar. Domínguez tamén se pronunciou sobre as críticas do alcalde a varios concelleiros do Grupo Municipal do Partido Popular que despois dos incidentes violentos do sábado puxeron os chalecos amarelos que levaban os traballadores. Por os petos non é ser violento. Houbo moitísimas familias onten que o sábado que levaron os petos e que non fixeron uso da violencia en ningún caso. Cando Lores entrou no cafetín que eu entrei con el, sin saber se había os petos ou non os petos, xa comezou a berrar comigo dicindo que a culpa era miña e que nós éramos violentos. A única salida que el ten neste momento para dicir que para explicar que as 500 familias se van á rúa, entón bótalle a culpa ao Partido Popular. Para Rafa Domínguez, a única posibilidade de evitar o peche de Ence en Pontevedra é mantela en Lourizán.